Este monte ten as 145 hectáreas, non é o monte máis grande do contorno, pero posiblemente sea o mellor, ten moita riqueza en agua, é bastante llano, fácil de traballar e ademais pois, ten bastante materia orgánica. Está ocupado prácticamente por pino, non 75% máis ou menos. Temos en frondosas tamén alá para un 20% e o resto pois, son pinos novos que plantamos zonas que están plantadas. As mamas teñen unha área de protección, 10 metros a partir do centro da mama de especial protección, é dicir, que aí non pode entrar maquinaria ninguna, únicamente desbroces manuales, e logo 200 metros máis de arredor. Aí sí, pode entrar maquinaria, pero sempre con permiso de patrimonio. Que sucede? O telas repartidas por todo o monte adiante, ao final, a zona afectada é moi grande, que pode ser un 60% ou máis. Iso significa que cada vez que tes que facer un traballo aí, tes que pedirlle permiso a patrimonio. É dicir, sea unha corta, sea unha plantación, sea un desbroce, ou incluso unha poda, é dicir, a poda non, pero o recoller a rama da poda, pois tes que pedirlle permiso a patrimonio. Que significa pedirlle permiso a patrimonio? Pois que ti tes que contratar un arqueólogo que certifique como está a situación inicial. O arqueólogo se supón que ten que vixiar os traballos que se fan aí e ao final emitir outro informe pois dicindo como está a cousa, é dicir, se queda ben ou se queda mal ou tal, non? Entonces, unha vez que o arqueólogo emite ese informe, pois patrimonio che dá autorización. Iso costa un diñeiro. Son atrancos, porque isto o que fai é, a parte dos gastos que se reportan, tempo que perdes. Isto atrasa moitos traballos. De feito, pois nós tiñamos pensado facer unha plantación aquí arriba, unha vez que xa fixemos un desbroce. Tiñamos pensado que esa plantación fora en conxunto co grupo escolar aquí de nenos e tal, para principios de ano, e ao final terminamos por facela en maio, porque non houve maneira de facela antes, por ese mesmo motivo. Habría que coller, limpialas, vallalas, poñer carteles indicativos, carteles explicativos, e despois seguir con traballo de mantenimento. Iso costa bastante diñeiro. Solo que o mantenimento, por exemplo, que sería limpialas con desbrozadora, e tens que facelo, por exemplo, 4 veces ao ano, é dicir, 2 ou 3 veces na primavera e unha en outono, por exemplo, iso, con 14 mamas, nos vai arriba de 2.000 euros, a cousa, por ano. Entonces, unha das solucións sería que patrimonio dispuxera de un par de arqueólogos para controlar todo ese traballo que nós temos que facer, contratando arqueólogos particulares, e incluso delimitando zonas, é dicir, dicindo, bueno, pois esta zona xa está, sabemos que aquí pois está afectada, sabemos que hai que entrar coa maquinaria desta maneira, desta outra, e que les vigilara un pouco a cousa, e nada máis, o sea, non ter que nos contratar un arqueólogo, nin ter que estar, veña, sempre con permisos e sempre pagando, entendes? O sea, sería un pouco unha posible solución, pero sería cuestión de falalo con eles.